O goberno local de Sanxenxo cree que este primeiro ano do novo mandato foi superado con boa nota. Esta mañá o alcalde fixo balance destes 12 últimos meses nun almorzo informativo. Malia os desafíos económicos, Telmo Martín di estar satisfeito co traballo do seu equipo. Sobre a mesa, un balance con 29 proxectos que son xa unha realidade ou están a piques de rematar. O rexedor pon o foco nas actuacións de carácter social porque avanza serán un dos grandes piares deste mandato. Este mandato vámonos a volcar moito con un tema que creemos que é necesario, que é o tema social, a política social. De feito, cambiamos na concejalía, fixemos aí os cambios, porque é unha concejalía que leva os temas sociales, sobre todo para a xente maior, onde estamos moi volcados. Hai que ter en conta que este ano incrementamos, eu creo que é desde o Concello casi 600.000 euros, notado que é, por exemplo, na axuda no fogar. No referente ao servizo da axuda no fogar, Martín salienta que o Concello está poñendo este ano 1,3 millóns de euros, cun incremento de orzamento en máis de medio millón, dobrando a capacidade de atención e roldando xa as 150 familias. Aproveita para lamentar que os concellos teñan que facerlle fronte cun gran esforzo a competencias impropias. Reivindicar dunha vez por todas o que ten que ser a segunda transición económica en España ou financiera, que é tender máis aos concellos. Non pode ser que todos os cartos vayan para as autonomías e para tal, por grandes concellos, e non vayan para os concellos. En o capítulo de obras, o alcalde salienta unha que está neste momento en execución, o novo mercado de Sanxenxo. Estamos agora coa fase máis dura, digamos, porque é obra negra que se fai soterrada, con moitos problemas, pero afortunadamente estáse rematando que xa toda a excavación, e esperemos eso, que a finales de xuño ou así estén un pouco mellor en condicións de, polo menos, non facer tanto ruido. Non vai estar rematada esa primeira fase, nem moito menos, pero para nós esa é unha obra moi importante. Tamén dá detalles sobre a creación da plataforma única no Paseo de Silgar. Cun investimento de máis de 600.000 euros, o proxecto está agora en fase de licitación. Cuns prazos moi axustados, o plan do Concello é que estea lista durante o mes de xuño, ás portas xa da campaña de verán. Esa obra, se empeza a primeira semana de xuño, vai se terminar sobre o 20 de xuño. Nós dicimos que se está o 30 de xuño, para nós xa é unha satisfacción. Esta é unha obra moi necesaria, é unha obra que vamos a ter, xa lle digo tamén aos compañeros, xa o saben, vamos a ter moita crítica, pero nós facemos as cousas a pesar da crítica, porque sabemos que o resultado final vai en ben do beneficio, do interés xeral, do beneficio de todos. A chegada do verán tamén apura o goberno local para buscar solucións ao problema de falta de aparcadoiros en Sanxenxo e Portonovo. Telmo Martín marca como data límite o 30 deste mes de maio para buscar alternativas. Sobre a mesa, un novo parking disuasorio con autobuses lanzadeira. Estamos traballando moi fuerte nese tema, vai haber un parking disuasorio moi importante e vai a ter transporte, van a ter de todo para que a xente poida vir a Sanxenxo cómodamente, non solamente os visitantes, senón os traballadores que traballan, sobre todo no ramo da hostelería no verán, nos 2 meses importantes que son xullo e agosto. Tamén co prazo ao límite as obras do Boulevard de Portonovo, que o alcalde confía que estean rematadas no próximo mes de xuño.